agora que sí que estamos todos e que xa chegaron os nosos colegas e amigos de Viana do Castelo, pois penso que xa si é de lei comenzar o turno das palestras. Por miña parte, pois, o primeiro de todo, o que quero expresar o meu agradecemento ao Consello da Cultura Galega, a súa presidenta, Rosario Álvarez, e máis a Rebeca Blanco, por ter contado con nós para estes encontros in situ do patrimonio. Valoramos moito e agradecemos o reconhecemento que se fai a este proxecto Marquesal, a nosa investigación sobre as paisaxes do Sal, na actividade, e agradecer tamén o Concello da Guarda por todo, por ter feito que este proxecto sexa unha realidade, por apoiarnos aquí. E como ben decías, sí que é un mérito, sí que é unha honra apoiar este evento da Consello da Cultura Galega. En realidad non é máis que o recoñecemento o traballo, o grande esforzo que tedes feito ti, a los tres, porque sai atrás medio escondido, pero sin vos isto estaría longe de ser unha realidade, non chegaríamos a este proxecto para o estudo, para a posta en valor das salinas antigas da Guarda. Esta primeira palestra vou a dividila en dúas partes. Primeiro vou contarvos o que é o proxecto Marquesal, cales son os seus objetivos, cales son os seus resultados e cales son as nosas expectativas para un futuro inmediato. Logo vou facer unha síntese do estado da investigación sobre as paisaxes do Sal da costa atlántica do noroeste, que vai ser unha visión xeral que logo vai ser complementada magníficamente por os meus colegas, por Mar, por Tiago e por Miguel, que van falar de forma específica das salinas do Seixal, das de Oia e tamén das salinas rupestres da costa de Viana do Castelo. Como ben sinalaba Rebeca, isto é un acto aberto, non nos gustaría que hubiera unha cuarta parede, sino que diluir esa cuarta parede. Polo que a min respecta, se me queredes interrumpir en calquera momento, dicirme, oye, que iso que tes aí, iso onde está, iso como queda, iso como funciona, no que a min toca tedes total e absoluta libertade para interrumpirme, preguntarme e inquirirme no que necesitedes e queráis. A Guarda Marquesal é un proxecto de recuperación e posta en valor das salinas da zona do Seixal, de Campos Santos, que están situadas na fachada atlántica sur do terreno municipal da Guarda, e que está a ser levada a cabo en dúas anualidades ao abeiro das estrategias de desenvolvemento local participativo aprobados polos grupos de acción local do sector pesqueiro, os GAL, para o desenvolvemento sostible das zonas de pesca no marco do Fondo Europeo Marítimo de Pesca, na súa convocatoria 2014-2020, e que está dirigido científicamente desde a Universidade de Coimbra e desde o SEASP. O proxecto conta con un orzamento de case 90.000 euros, que están fundamentalmente aportados polo Fondo Europeo a través da Consellería do Mar, pero teño que recoñecer que hai unha parte moi importante que foi cofinanciada polo Concello da Guarda, que sei que fixo un gran esforzo para que este proxecto poida ser hoxe a realidade que xa. No proxecto Marquesal partimos dun principio dunha filosofía moi clara, que a necesidade de sustentar o desenvolvemento patrimonial sobre un sólido respaldo científico. Este é o principio básico que fundamenta todo o traballo que llevo a cabo desde o grupo de investigación do DESIC, chamado Estructura Social e Territorio e Ecología del Paisaje, e estamos convencidos de que os proxectos patrimoniais só son viables cando existe detrás un traballo rigoroso que permite crear discursos atractivos para o público, pero ao tempo ben fundamentados no coñecemento do pasado. É a sinerxía entre as institucións científicas e académicas por unha banda e máis pola outra os diferentes organismos públicos, esa de xestión, de administración e protección do patrimonio, o que fai que este tipo de proxectos poden chegar ao voto. O noso objetivo, que compartimos desde o Concello e desde a Universidade, é poder desenvolver un estudo riguroso das paisaxes do Sal que conclúa coa súa posta en valor e que permita crear un recurso patrimonial posto ao servizo da cidadanía
procura este proxecto de Mar de Sal, así, potenciar o desenvolvemento económico local a partir da posta en valor dos vestixios de explotación do sal, entendidos como un ben patrimonial concebido como ferramenta para a promoción dun turismo sustentable de calidade, pero tamén, ao mesmo tempo, como un medio cultural para o reforzo da identidade mariñeira e a cohesión social das comunidades ligadas ao mar a través do coñecemento crítico do pasado. Para conseguir estes objetivos temos levado a cabo unha serie de actuacións de contido científico e divulgativo, algunhas que xa rematamos, outras que están a correr agora mesmo e outras que realizaremos de forma inmediata, días para que retomemos o proxecto. En primeiro lugar, e como actuación máis relevante, levamos a cabo unha excavación en extensión nas salinas do Seixal que nos permitiu comprender a morfoloxía das salinas, tamén a súa cronoloxía. Tamén levamos a cabo unha limpeza nas salinas das lagoas, de Campos Ancos, e iso é algo no que non me quero estender porque a miña colega Mar Ortegoso, que foi a directora das excavacións, vai encargarse de explicarnos en detalle os traballos realizados. Aquí vos deixo só unhas cantas imaxes dos traballos de excavación, sen outro ánimo que ir abrindo boca do que vai ser todo aquilo que vos imos falar. De forma complementaria coa excavación fixemos tamén diferentes traballos que nos van permitir comprender en profundidade as salinas, a súa extensión, a súa relación coas transformacións da liña de costa e tamén coa evolución medioambiental. Desde o enfoque multidisciplinar, que desde o punto de vista está íntimamente ligado á propia concepción da arqueoloxía da paisaxe, que a metodoloxía que empregamos neste traballo, pois incorporamos especialistas en áreas tan diferentes como pode ser a edafoloxía, a xeomorfoloxía, a palinoloxía ou a xeofísica, que nos van a axudar a entender as salinas alén das propias salinas, é dicir, entender aquilo que non se ve a simple vista, pero que nos di moito sobre como se configura a paisaxe e como evolucionou esta paisaxe polo longo dos tempos. Como sabedes, o nivel do mar e a liña de costa non son constantes, varían co tempo, e o que temos claro é que as salinas romanas do Congrido, ao igual que todas as demais que temos localizadas ao longo da costa, hoxe están xa parcialmente desmanteladas polo mar. A liña de costa sabemos que tivo que ser necesariamente diferente en época romana, no momento no que estiveron en funcionamento. Aquí o que vedes nesta imaxe é a equipa de Antonio Martínez Cortizas, con Rebeca Tallón a súa fronte, do Departamento de Edafoloxía da Facultade de Biología da USC, que están tomando mostras para facer un estudo edafolóxico que nos vai axudar a comprender cal é a posición das salinas en relación aos cambios na liña de costa. Aquí o que vedes é a columna das mostras que tomaron. De forma complementaria, con este estudo edafolóxico, tamén vamos a facer un estudo político tomando esta mesma columna como referencia. O estudo do polen é unha fonte de información fundamental que nos vai dicir o tipo de vegetación que había no entorno das salinas. Imos poder saber se é un entorno boscoso, se é un entorno aberto, se había máis ou menos masogueiro. Poderemos saber incluso que tipos de árboles había, se existían cultivos de cereal. Co polen incluso podemos saber se había gando na zona no momento que funcionaban as salinas. E ben, a toda agora fixemos xa tamén unha prospección intensiva e sistemática de toda a Costa da Guarda que nos permitiu documentar con máxima precisión todas e cada unha das salinas rupestres que están escavadas na rocha que aparecen ao longo da costa, das que logo van a falar Miguel e Tiago. Como logo contarei, durante estas prospeccións localizamos tamén novas zonas con pavimentos de salinas que presumiblemente consideramos que son romanas, que aparecen na zona da Petaría Redonda ou de Besouro. Logo verei sobre isto un pouco máis tarde. Estes traballos de prospección os fixemos nun primeiro momento con estudantes da Universidade de Coimbra, da Universidade de Santiago, tamén da Universidade de Vigo, que participaron no proxecto como alumnos en formación. Logo completamos a prospección, de unha forma, digamos, máis fina, máis precisa,
en colaboración co Laboratorio de Teledetección do CSIC para situar e fotografar o máximo detalle as evidencias de estruturas de produción de sal. Outra das actuacións que levamos a cabo foi a prospección xeofísica do subsolo do entorno do Seixal, un xeorradar 3D, en colaboración co Centro de Arqueometría e Análise Arqueolóxica da Universidade Complutense de Madrid. Esta, nos saberedes, esta tecnoloxía, igual que moitos outros métodos de prospección xeofísica, sirve para coñecer os subsolos sen necesidade de levar a cabo unha custosa excavación. Non sabemos, sen ninguna dúbida, que as salinas do Seixal se estén máis aló da área que excavamos, como logo os voy a explicar, porque vemos que se mete debaixo do perfil. Claro, excavar a salina en extensión, cando temos noticias que nos falan de máis de 200 metros de liña corrida de salina, pois de partida non é viable, polo que non temos que empregar este tipo de sistemas de prospección xeofísica para conocer cal é a verdadeira extensión das salinas. Son sistemas que son máis económicos no sentido de inversión de traballo, pero tamén económicos no sentido do custo que requiere. Ainda estamos a procesar os resultados, fixe todo posible por verlos aquí, pero bueno, ainda non hai case 2 semanas que estuvimos traballando nisto. Xa hai algunha cousiña que nos está mostrando o técnico, lamento non poder ter aquí hoxe, pero podo aseguraros que o que está saindo pois vai a ser moi interesante. E ben, todos estes traballos de contido e de carácter científico teñen que confluir necesariamente, inevitablemente, teñen que confluir nunha estrategia de posta en valor das paisaxes da explotación do sal, porque Mar de Sal é un proxecto que dentro da convocatoria das estrategias está sendo un proxecto de carácter non productivo, si aspira a crear outro tipo de beneficios económicos. O GAL considera que hai uns proxectos de carácter non productivo, o que quere decir que non é un proxecto orientado directamente ao sector empresarial ou a potenciación directa dun ámbito productivo ou a creación de emprego directo, pero o que o proxecto Mar de Sal é un proxecto de desenvolvemento cultural e patrimonial, o que busca de forma indirecta é o desenvolvemento do turismo, pero un turismo de calidade, un turismo menos fundamentado no sol e na praia e máis nos valores culturais e patrimoniais, un turismo sostible, un turismo menos estacional, menos masificado e máis continuado e sostido ao longo de todo o ano. A posición, como vedes aquí na imaxe, a posición das salinas xusto ao pé do paso dunha variante do camiño de Santiago que corre pola senda litoral, o garante, isto si o podo asegurar, vamos, o garante de que cada día este xacemento vai ser visitado por centos de persoas, peregrinos e turistas, pero tamén moitos dos veciños da Guarda que saen a pasear todas as tardes por esta senda. Isto é algo que vos podemos asegurar, logo poderá comentarlo tamén Mar. Estábamos en temporada baixa, en outubro, e isto era continuado, peregrinos, centros de peregrinos cada día, pero pensar que pode ser isto a partir de primavera, vamos. O que queremos, pois, é crear un recurso económico, sí, pero tamén un recurso social e un recurso cultural, que sirva para atraer o turismo, pero que sirva tamén para crear coñecemento crítico, basado en coñecemento do noso pasado vinculado ao mar. Neste sentido, ao longo destes meses que levamos ao proxecto, realizamos unhas cantas actividades que abordan o noso objetivo de divulgar os resultados da nosa investigación, algo que, como digo, ten sido unha constante desde hai décadas no traballo que desenvolvemos desde o meu grupo de investigación. Así, realizamos visitas guiadas que corren a cargo da Asociación Naturalista do Baixo Miño, Anabam, con Agustín, que está aquí presente. Difundimos o proxecto en redes sociais, levamos os primeiros resultados do proxecto a unha palestra no Máster Interuniversitario das Universidades de Granada e Sevilla. Realizamos diversas charlas divulgativas como un ciclo a mar de historias organizado pola Casa de Navegación de
Baiona, tamén no prestixioso Encontro Arqueolóxico Barbanza. Aparecemos asiduamente en prensa, en radio, incluindo un dominical, unha reportaxe, unha ampla reportaxe dominical do Faro de Vigo. Tamén no ciclo de conferencias, un exemplo de participación, e incluso, aquí nesta mesma casa, levamos o proxecto Mar de Sal a unhas jornadas de transferencia científica de emprego, onde falamos da posibilidade de converter as salinas da Guarda nun medio de desenvolvemento económico directo. Agora mesmo as salinas están tapadas para garantir a súa conservación, pero dentro de pouco máis dunha semana, nos acabamos a marcar, o día 8 probablemente comenzamos, e por fin vamos deixar as salinas preparadas para a súa visita e tamén, sobre todo, para a súa preservación para o futuro. Cando dispoñamos dos resultados finais de todos os traballos que están agora mesmo a correr, imos colocar varios panelis informativos acompañados de recreacións gráficas do proxecto de explotación do sal. Un vai a ir ao pé destas salinas das que nos falo do Congrido e outro nas salinas rupestres de Campos Santos, no lugar das lagoas. Ademais de todo isto, nas próximas semanas imos comenzar a traballar na edición dunha guía arqueolóxica e imos tamén abrir unha página web cos resultados. Tamén, a medio camiño entre o aspecto científico e o carácter patrimonial da nosa actuación, planeamos iniciar un proxecto de ciencia cidadá co que queremos involucrar a cidadanía no coñecemento das paisaxes do sal, un proxecto que está sobre todo orientado hacia os colexios, pero tamén a todas aquelas persoas que están involucradas co patrimonio. É unha cousa moi bonita que se implementará no momento no que empece a funcionar a página web. Aquí vos lo deixo, creo que nas próximas semanas vos daremos debida conta desta actuación. Pois, ben, logo desta introducción nada curta, centrada no proxecto, vou falarvos propiamente do sal e da súa produción, e para iso vos trae aquí este latinazo de Plinio o Velo, que nos fala da importancia do sal no mundo antigo, e que basicamente o que quere decir é que a vida non é posible sen o sal, a vida dos humanos non se pode desenvolver sen o sal. Para os gregos, para os romanos, o sal era unha parte fundamental do seu universo cultural, do seu universo simbólico e tamén religioso, e isto era así hasta o punto no que asociaban a falta de sal, a ausencia de sal, a barbarie e a desaparición da civilización. Pero antes de comenzar a falar das salinas dos romanos, de ver como explotaban os romanos o sal, imos facer un pequeno excurso para preguntar que era antes de Roma. E o certo é que sabemos moi pouco da explotación do sal por parte das comunidades dos castros. De feito, nin sequera temos unha evidencia clara de que as xentes que habitaban os castros explotasen o sal. Dice moitas veces que o sal é imprescindible para a vida, pero o certo é que o sodio, que sí que necesita o corpo humano, poderíase obter de outros complementos da dieta. A única evidencia clara dunha posible explotación do sal anterior a Roma, posible, aparece na franja costeira localizada aproximadamente entre os ríos Miño e Cábado, onde atopamos un conxunto de centos de salinas rupestres escavadas na rocha, co estilo destas que podedes ver na imaxe localizadas en Carreso, en Viana do Castelo. Logo os meus colegas Miguel e Tiago van falar moito mellor e moito máis en profundidade que a min, e que tal vez poida tratarse na Idade do Ferro, no momento final da Idade do Ferro, e tal vez insistir que isto por agora non é máis que unha hipótese de traballo. Sobre estas estruturas eu vou a dar uns breves apuntes, porque logo van retomar na última charla desta tarde os arqueólogos da Cámara Municipal de Viana do Castelo. Aquí tedes o mapa coa distribución das principais áreas onde aparecen estas estruturas e que é o resultado dunha prospección sistemática que fixemos por un lado do norte do dominio que fixemos nos, e o sur do dominio, este insente traballo
brutal traballo que foi desenvolvido polos arqueólogos da Cámara Municipal de Viana. O curioso é que concéntrase nesta franxa, a sur do cabo parece que desaparece, e desde logo, no que a nos respecta, a norte da Guarda tamén parece que desaparecen, e desde logo na ría de Vigo xa non se conocen estas estructuras. Antes víamos na imaxe anterior estas salinas de Carresa, pero a maior parte das salinas aparecen de forma individual, formando pequenos conxuntos de 2 ou 3 salinas, e aparecen tamén salinas móviles feitas en placa como esta, feitas en placas de xisto ou de pizarra. As de Carrasco debemos asumidas como algo excepcional. As evidencias cronolóxicas para estas estructuras, como poden imaginar, son escasas, pouco claras. Temos indicios no castro de San Lorenzo, do que logo van falar Miguel e Tiago. Tamén aquí, no Monte Trega, isto si non me quería, que me gustaría deter un pouco máis, tamén aparecen reutilizadas, ou aparentemente reutilizadas no castro, estes fragmentos de salinas móviles que están depositadas no museo, o cal nos levaría a pensar que, por tanto, estas salinas están en funcionamento nos séculos II antes de Cristo, acorde coa cronoloxía xeral do castro. O problema é que neste caso son achadegos antigos dos que ni siquiera é claro que veñan do propio castro. De feito, non sabemos, temos a certeza de que no castro do Trega hai depositados materiais que non son do castro, que veñen de outros castros ou de depósitos que en algún momento pudo ter feito calquera persoa, e ben pudera ter acontecido que estas salinas que agora están no museo pois que foran atopadas na costa e calquén nos levase ao museo, e nos agora erradamente estamos a pensar que son sincrónicas ao castro, pero non son. Non sabemos, algo no que debemos ainda profundizar. Outra cuestión para comprender a cronoloxía destas salinas é estudar a evolución do nivel do mar, pero iso tamén é algo do que logo falará Miguel e Tiago. Nos, como resultado da nosa prospección, atopamos dúcias destas estructuras que aparecen sobre todo na zona do Puntal, pero sobre todo centrámonos aquí na zona das lagoas, xunto á residencia dos maiores, onde atopamos este interesante conxunto, onde podedes ver claramente as salinas rupestres, hai outra, escavadas, aquí vedes tamén dúas, escavadas na rocha, e vedes, pois iso, as diferentes, en detalle, as diferentes estructuras, e tamén este interesantísimo, fermosísimo, diría eu, conxunto de salinas, donde imos colocar un panel informativo e unha reconstrucción que explique como funcionaría este tipo de sistema productivo. Ademais, isto é novedade total, nas últimas prospeccións que ainda están recén saídas do forno, gracias a un veciño aquí da Guarda, Raúl González, pois na zona do Forte atopamos, coñece ben Rebeca, si cando voltes, pois fíjate a ver se atopas máis destes, ademais de buscar estructuras modernas, pois atopamos as salinas. Atopamos esta salina que vedes que é idéntica as que aparece no Trega, dicir, o mellor apareceu aquí, a que non subiu o Trega. A sur do Miño, sabe o ben Tiago, Rosado, destas aparecen para aburrir, pero esta é a primeira que atopamos aquí. Esta é a primeira que atopamos de xisto, é a primeira que atopamos a norte do Miño, pero, bueno, estou absolutamente convencido de que ten que haber certos temas. E ben, independentemente de cal sexa a súa cronoloxía, este tipo de estructuras o que nos mostran é unha explotación do sal de escala reducida, de escala artesanal, con unha productividade limitada e que probablemente se desenvolveu a nivel familiar, a escala doméstica, ao xeito do que vemos en paralelos etnográficos como este que conhecemos en China, tamén en Tenerife, de islas explotamos máis con fins da creación de produtos, digamos, de delicatesen ou unha verdadeira produción de sal. E aquí
aquí vemos tamén no centro das salinas da Península de Man, da Península do Peloponeso. Vemos que sería unha explotación que se faría a man, recollendo pouco sal que estas salinas pudesen producir, recollendose a man, ou incluso con pequenas pas ou mulleres, ou directamente iso, simplemente apañando os almacenes. Pois esta forma de produción que nos supomos que pode ser protohistórica vai mudar de forma radical coa implantación do poder de Roma. Agora, a partir do século I despois de Cristo, vai se implantar unha importante industria de explotación do sal marino, que está documentada entre a área de Pontevedra e o Douro, inda que é moi probable que se extenda por toda a costa do noroeste. Estamos agora ante unha nova forma de produción de escala industrial que claramente supón unha ruptura definitiva co ideal do ferro no acceso aos recursos do mar, que aparentemente ata entón aparecían destinados ao autoconsumo e que tería unha producción limitada. A orixe destes centros de explotación do sal ten que ser procurada, non teño ninguna dúbida ao respecto, nas factorías de Salga que neste mesmo momento, aquí vedes marcadas en verde, que neste mesmo momento se empezan a estender por toda a costa, nas que se produciría garum e salsamenta, é dicir, garum, que serían salsas, que serían breves, e salsamenta, que serían propiamente as conservas. Isto, esta nova industria, a súa vez vai traer tamén unha transformación moi fonda na forma de acceso aos recursos marinos, nas tecnoloxías e nas artes de pesca e tamén no tipo de peixe procurado. Aquí o que tedes é iso, un mapa con vermello marcando as factorías, as salinas, moitas delas con seguridade romanas, outras moi probablemente romanas, en verde as factorías de salgadura. Vemos aquí en torno a Ría de Vigo si que hai unha coincidencia entre ambas, tamén aquí, como logo veremos, pero bueno, logo temos unha zona con factorías de salgadura onde non hai salinas, e unha zona de salinas onde non hai factorías de salgadura. Claro, probablemente a medida que ampliemos as nosas investigacións empecemos a topar aquí salinas e aquí perpiño tamén fábricas de salgadura. Marc Ortegoso, a continuación, vai falarnos das profundidade da salina do Concrido, dos Guisal, tamén das de Cubás en Moria, pero eu antes, neste treito final da minha exposición, vou facer un repaso rápido polas outras evidencias que temos de salinas romanas ao longo das costas da antiga Galia. O que vemos é que as salinas da Guarda non son un caso illado, desde logo, senón que forman parte dun complexo muitísimo máis amplo que durante o Imperio Romano explotou de forma sistemática os recursos. A salina mellor coñecida, que a databa con maior precisión, é a do Areal, en Vigo, un sitio arqueolóxico de grande importancia, resultado de investigación, resultado de moitos, moi diferentes arqueólogos ao longo de casi 3 décadas, unha superficie de salina que pode atingir aproximadamente as 8 ou 9 hectáreas. E sobre estas salinas, que isto é moi relevante, foron documentadas tamén dúas fábricas de salgado, están aquí, estas dúas, nas casos dos centros da salina, que as veces ampliadas, que claro, que estarían funcionando de forma sincrónica a salina, no que sería un gran centro industrial dedicado á produción de conservas de peixe. A salina romana do Areal é a máis coñecida, pero non moi única. Na praia de Nerda, ao pé do santuario do Facho de Donón, hai unha salina tamén moi probablemente romana, e tamén unha factoría de salgadura romana que sabemos que funcionou aproximadamente ata o século IV despois de Cristo. Alén diso, sen sair da Ría de Vigo, coñecemos outras salinas romanas, máis ou menos ben datadas, como a de Torallo, que está xusto ligada á vila romana,
esta que está aquí tapada, escondida detrás. Bueno, o que teño en vermello son as salinas, en negro son factorías de salgadura. Aquí, en Bouzas, hai tamén outra salina que foi excavada e que aparece moi claramente asociada ás factorías de salgadura. Ao norte da ría de Vigo tamén, xunto a Lanzada, os importantes detenimento arqueolóxico da Lanzada, os recentes traballos dirixidos por Rafael Rodríguez dentro do proxecto que leva a cabo a Diputación, documentou tamén estruturas deste tipo, documentou salinas, inda que non apareceron elementos por agora que permitan fixar a súa cronoloxía con precisión, inda que, bueno, se atendemos ao paralelo tipolóxico na morfoloxía das estruturas é indudable que presentan unha cronoloxía romana. Se seguimos o recorrido, claro, chegamos a Mougás, Moria, onde temos varios pavimentos de salina que se han conocidos desde os anos 80, hoxe lamentablemente desaparecidos, pero os traballos de investigación desenvolvidos en 2017 por Marcos Pegoso e por María Bóveda permitiron identificar con máis definición a extensión das salinas que parece que se estende un xeito máis ou menos discontinuo ao longo de un quilómetro. Logo Marta vai falar disto moito mellor tamén. Pois ben, en a Guarda atopamos unha maior concentración excepcional de evidencias de explotación do sal que podemos presupor que no seu consulta son de época romana, tomando como base o feito de que sabemos que as do Seixal sí que o son. Todos estes puntos que vedes aquí marcados son sitios onde nos anos 80 dous aficionados locais, Antón Ferreira e Antonio Español, conseguiron identificar o que logo resultaron ser pavimentos de salina. Daquela, ainda eles non sabían que estaban ante salinas, pero sí que é certo que foron capaces de documentar e de recoller estas estruturas nun pequeno traballo posee un valiosísimo documento, porque nos fala de evidencias que xa non son visibles ou que xa desapareceron moito do que hoxe falamos aquí. Estou convencido de que non sería posible sen este pequeno traballo, que non é máis que un tríptico, pero onde se recolle unha riquísima información. Aquí mencionan xa, por exemplo, as salinas do Seixal, onde falan de máis de 240 metros de itinerario, principio de itinerario pétreo en forma de losas, bordillos, escalones e canales. Tamén falan de Punta Barbela, que abaixo, no extremo sur, onde en que había 40 metros de losas e bordillos. Este é un sitio que hoxe non creo que estea desaparecido, porque estaba terra dentro, pero sí que desde logo non é visible. Outro sitio, bueno, no Seixal, no Congrido, é onde atopamos a xoia da coroa do noso proxecto. Aquí vos deixo simplemente este par de imaxes coa salina ao pé do Monte Trega para ir abrindo boca, porque vai ser unha presentación muitísimo máis detallada da man de Marcos Pegoso. Outro sitio da Guarda onde temos evidencias de salinas é en Punta Bazar, onde tamén se ha mencionado por Antón Ferreira e Antonio Español, onde se menciona a existencia de salinas. Ves un pouco oscuro demais, non se debería ver tan oscuro. Na nosa prospección nos podemos observar varias destas estruturas. Vedes aquí o pavimento, aquí tamén, o que parece o pavimento da salina. Vedes claramente unhas desas lases pintadas que pensarían o que sería un tallo salineiro, outra estrutura do que sería o peche da salina con esta fotografía non se ve moi ben, pero con outro peche perpendicular, e tamén outra máis, outro deses bordillos e outro máis. Claro, o problema é que o embrazamento nunha zona de marcadas pendentes
con grandes afloramentos rochosos que aparecen no medio da superficie, que hipotéticamente sería onde se sitúa a salina, ademais da súa posición nun punto moitísimo máis apartado do nivel do mar, da liña de costa e máis elevado que todas as outras salinas que coñecemos mellor, pois todo isto fai-nos desconfiar. Non podemos negar que sexan salinas para nada, senón que debemos facer un estudo máis detallado. Por iso fixemos este bo fotogramétrico e unha restitución das distintas estruturas e vemos diferentes cousas. Basicamente, que a imaxe non é moi boa. Eu aquí no ordenador vexo moi ben, pero creo que non vais a apreciar igual. Vemos, pois, evidentemente, o muro de peche evidente que está aí, o muro de peche moderno. Aquí, cara ao interior, aquí está o mar, aquí está, isto sería terra dentro. Toda esta zona, no bo americano, coñecedes o mutamento, gracias. En toda esta zona, nos anos 50 está en cultivo. Aquí había cereal, millo, probablemente. Nesta zona, sin embargo, non. Ainda así vemos isto, que parece ser unha lite desmontada. Aquí hai, non se ve moi ben, pero aquí hai outros muros. Logo, estes que están en máis oscuro son mancais formados por grandes blocos graníticos moi pouco traballados, e logo as curvas de nivel cada medio metro. E no medio de todo isto, que non conseguimos entender moi ben, pois vemos que onde atopamos as en vermello, aquí nesta zona, e máis nesta zona vemos as estruturas que poderían corresponderse coas salinas. Só mediante unha sondase poderemos aclarar o carácter destas estruturas. Ademais de todos estes sitios, que son os que están nomeados, que xa estaban documentados nos anos 80, pois, como resultado das nosas propias prospeccións, no marco do proxecto Mar de Sal, conseguimos identificar novas evidencias de salinas na zona da Cetalia Redonda, ou de Pepe Sobrino, e atopamos dous puntos con salinas. Unha, aquí ao norte da Cetalia, onde vemos, esta sí que se ve moi ben, vedes claramente as lases que delimitarían un tallo salineiro e o pavimento. Vedelo aquí nunha imaxe aérea, vedes claramente o pavimento dunha estrutura que a todas partes sería moito maior e que se estendería, aquí esta liña de costa, estenderíase seguro, igual que nos aconteceu no Seixal, estenderíase terra dentro. Mais a sur temos tamén Susto no Camiño, esta xa estaba documentada por unha prospección previa, agora volvemos a descubrir pouco a pouco, descubrimos, e bueno, claramente parece que este tipo de estruturas que non ten moito sentido polo que esta estrutura que para outra cosa que non sexa o borde dunha salina, sobre todo cando vemos que toda a costa está plagada de arenas. Se continuamos o noso trasecto cara ao sur, chegamos ao lugar de Santo Isidoro, onde atopamos tamén evidencias moi claras de salinas que podemos presupor que son romanas e que aparecen ao longo dunha franxa de uns 300 metros. Isto que vos trae aquí totalmente inédito, que ainda o comentamos hai un par de semanas escasas, e de feito ainda temos que seguir traballando na zona para avaliar o detalle da verdadeira extensión, porque, bueno, desde aquí máis ou menos ata o norte non seguimos, e seguro que vai haber máis salinas. Como vos digo, isto está recén saídiño do forno. E o que vemos, pois, estes 4 puntos, onde temos salinas que se estenden máis ou menos ao longo de unha franxa de 300 metros. Temos este primeiro punto onde vedes claramente as lases. Aparecen estas lases enormes de granito perfectamente traballadas que non tienen nada que ver con o que aparecen nas outras salinas, interesantísimo. Aparecen, pois, como non pode ser de outro xeito, aparecen as lases fincadas que delimitan os tallos salineiros. E aquí o vemos en unha autofotografía, vemos toda a superficie da salina coas dúas fincóns que delimitan o tallo salineiro. Esta creemos que tamén se corresponde. Logo, estas grandes lases, que son unha cousa impresionante. E logo, vedes esta mancha negra aquí, verdade? Creo que se ve ben.
Iso é unha das cousas máis interesantes deste punto. Isto é o paleochan sobre o que se construye a salina. Este era o nivel anterior, probablemente nivelado sobre o que se construye a salina, e isto ten que ser unha fonte de información paleoambiental e incluso cronolóxica riquísima, valiosísima. Si seguimos para o sur, rápido, que se me está acabando o tempo, pois vemos de novo eses pavimentos, neste caso formados por uns blocos graníticos de tamaño totalmente extraordinario, nada que ver tampouco coas salinas que aparecen un pouco máis ao norte e tamén máis ao sur. Outro punto, máis ao sur, onde vedes as lases que delimitan o pavimento e o propio pavimento, en unha foto aérea onde vedes iso, as lases e o pavimento. Un último punto donde tedes un perfil con grave risco de desaparecer progresivamente coa seguinte marusía, pero tedes a estructura no perfil. Continuamos este rápido percorrido para o sur e chegamos a Camiña, no lugar de Gauza, o sitio que coñecen ben Miguel e Tiago, onde atopamos evidencias de salinas de forma continuada ao longo de aproximadamente un kilómetro de costa. Como podedes ver na imaxe, no perfil do cantil sobre a praia, podes apreciar os aliñamentos, moi parecidos tamén os que vimos no sitio anterior, podes apreciar os aliñamentos das salinas e aquí o propio pavimento. Continuamos aquí, ao sur da Foz do Neiva, coñecense tamén outras evidencias de salinas na zona de Sublago e de Ontreiras, que foron estudadas no seu momento polo profesor Rosalba Almeida, foi o verdadeiro pioneiro dos pioneiros no estudo destas estructuras. E por último, estamos rematando, atopamos as evidencias máis meridionais en Anxeiras, en Matosiños, onde foi excavada unha pequena parte do que debería ter sido unha salina moito máis extensa e que aparece ligada a uns tanques de sal excavados na rocha que son verdadeiramente bastante curiosos. E na que non hai evidencia directa da cronoloxía deste sitio, igual que de todos os anteriores, como mencionaba, todo apunta por paralelos estrictamente tipolóxicos, todo apunta a unha cronoloxía romana. En suma, en conxunto, o que temos é a imaxe dun gran complexo de explotación de sal mariño que aparece ao longo de toda a costa do que foi o chamado Conventus Bracarense, pero que moi probablemente se estendeu por outras áreas da antiga Galaecia, onde tamén coñecemos, como antes vos indicaba, onde tamén coñecemos factorías de sal mariña. As salinas do Cumbrido, estas salinas que escavamos aquí na Guarda, debemos entendelas como parte deste gran complexo de producción de sal. Vou rematando, pero antes gustaríame sinalar unha cuestión de contido máis social. Hasta ahora centrei en cuestións morfolóxicas, que tais necesariamente, porque é moi pouco que ainda conocemos destas estructuras, inda que é o aspecto sociopolítico aquel que reviste máis interese no estudo destas formas de explotación do sal. O que me gustaría remarcar é que a implantación deste gran complexo de salina romanas non aparece en relación a grandes núcleos ou grandes centros de poboación ao estilo, digamos, romano clásico. Sen dúbida estamos a un importante centro de producción de sal, pero no seu entorno non aparece nada que teña que ver coa imaxe clásica do que pensamos que son as cidades ou os centros de poboación romanos. O que vemos é algo que é característico de todas as civitates do noroeste, que é un momento de carácter disperso, un importante componente disperso e rural, un importante componente indígenas que formarían sin medida o contingente poblacional que se teria ocupado de explotar as salinas. Non chegou ninguén de Roma para explotar estas casi nucias de salinas que atopamos ao longo
da costa atlántica, sino que foron as propias comunidades locais. Outra cousa que podería ter sido o dono destas factorías, pero iso é historia que pouco teño tempo para comentar. Todo isto, claro, o que nos amosa é a enorme complexidade que presenta o chamado proceso de romanización, que vemos que pode manifestarse na tradición de grandes centros fabrís que implican unha nova forma de organizar a produción, unha nova forma de explotar o territorio e tamén unha forma de transformación social e económica, pero que, curiosamente, ao mesmo tempo non trae aparellado un cambio sustancial nas prácticas culturais e nas costumes das producións locais. Remato agora sí, e quero facendo fincapé no feito de que as evidencias que documentamos da explotación do sal durante a actividade na Costa da Guarda son un elemento de extremada relevancia patrimonial e arqueolóxica, non só a escala local e comarcal, senón como unha referencia na arqueoloxía do consulto do Imperio Romano. Porque as evidencias arqueolóxicas de explotación do sal durante a antigüidade en todo o Imperio Romano son escasas, son contadas, casi non coñecemos salinas, todas as que coñecemos resulta que aparecen aquí, entre a Reina de Vigo e o Río Douro. De aí a extremada relevancia científica, histórica e patrimonial, como recurso patrimonial destas salinas romanas da Guarda, como unha mostra significativa do que foi unha gran industria da antigüidade. Gracias.